Minutos presento a Chus. A ver, boa tarde. Respiro, que se vou a fume de carozo, veño nunha reunión e teño que irme pronto tamén. Pero quería presentar ou estar por lo menos aquí os primeiros minutos deste segundo e último faladoiro feminista. Eu estou moi contenta de recibir a Lorena, e recibir a Lorena Conde e a Ana Cabaleiro. A Ana, que quero moitísimo e que voto moitísimo de menos no Concello, así que estou especialmente contenta de que este hoxe aquí. E, por suposto, dar a benvida a nosa moderadora, que é Chus Gómez do Rego. Eu vou a deixar que sexa Chus a que presente a Ana e a Lorena, como corresponde, pero eu vou presentala a ela. Inda que os que estamos metidos na política na cidade sabemos perfectamente quen é Chus, e moita máis xente, pois Chus Gómez do Rego. Isto é meu, isto que soa? Pois é o meu, o streaming en directo, me encanta. Estaba escoitando streaming. A verdade é que eu escoitaba a miña voz por... Bueno, estou fatal. Non, era o streaming. Vai ben o streaming, Bueno, Chus defínese a si mesma nas redes sociais como obreira do boli e do teclado en Diario de Pontevedra, enganchada a certas series, cancións, webs, blogs, periódicos e revistas. E mamá. Mais formalmente diremos que é xornalista pola Universidade de Santiago de Compostela. Despois dun primeiro traballo na Voz de Galicia incorporouse no 2000 ao Diario de Pontevedra, onde foi a primeira muller na sección de deportes da historia do xornal. Posteriormente foi nomeada correspondente, pon aquí, corresponsal será da comarca Ulla-Umia, onde puxo en marcha o suplemento Diario de Caldas e de 2014 leva información de educación na sección de local e escribe un artigo de opinión periódicamente. Colaborou co Concello de Pontevedra como presentadora, conductora ou moderadora en múltiples eventos e para a Concelleira de Igualdade participou no encontro de as mulleres que opinan son perigosas no 2019. Así que contamos hoxe con ela unha vez máis. Eu teño que darlle as gracias unha vez máis a Chus. Para nós, como dicía outro día tamén outro faladoiro que estaba María Varela, é moi importante que as mulleres xornalistas den un paso ao frente, estén con nos en esta loita que é unha loita diaria. E antes de que me vaya, voulle dar xa o presente, inda que ser o final, pero non vou estar, voulle dar un presente a moderadora, a Lorena e a Ana. ¡Qué emoción! Sí. Gracias. Mira que venga caído. Gracias. Que ben para hoxe. Que ben, sí. Moi ben. Cosas maravillosas. Tesouros. Moitas grazas. Son de Concello, Ana. Para min. Moitas gracias. Moitas gracias. Ha sido a gusto, Sí. Moi ben. Vamos a poñer por aquí. Moi ben, pois boas tardes a todas e a todo o mundo que nos estea vendo polo streaming. Non se escoita ben. Pois estamos aquí neste faladoiro feminista que hoxe abordará a literatura. Aquí á miña esquerda temos a Ana Cabaleiro López, é licenciada en Ciencias da Información e máster en Estudos Teóricos e Comparados da Literatura e da Cultura pola USC, cun TFM sobre contracultura e ciberactivismo. Acumula 20 anos de experiencia como xornalista e comunicadora institucional. Compatibiliza ese rol profesional coa narrativa de ficción. Conta con relatos publicados en varios libros colectivos e medios escritos, pero máis especialmente ten 3 volumes individuais
que son o libro de relatos Sapos e Sereas, editado por Galaxia en 2017, a exitosa novela As Ramonas, publicada por Galaxia tamén en 2018, que fora o 30º premio de novela Manuel García Barros, e despois foi editada en castelán no 2020. Nese mesmo ano foi finalista do Premio Xerais de Novela con esta obra que Deixádenos remar, que foi publicada en 2021. Ademais tamén tes un premio Xeria do Concello de Santiago, verdade, por Sucran. Este libro que dicíamos que foi premio non finalista, casi premio finalista do Xerais hai 3 anos, pois contanos a vida nun modesto arrabalde nunha cidade galega, non sei se podemos decir Calé, dice Calé, Santiago de Compostela, pois que a vida nese arrabal debe ser trastornada coa construcción dunha urbanización de chalés acaroados, e a medida que as vivendas se venden, os novos veciños van se instalando nas súas novas vivendas, pois o muro exterior da urbanización convértese nunha fronteira, non? O microcosmos do barrio acabase por dividirse en 2 bandos, e non é tanto unha rivalidade polo territorio, sino pola colisión entre 2 formas de vida que se converte nunha lenta e constante guerrilla de pequenas escaramuzas veciñais, non? Hai pequenas maldades, non? Sí, pequenas. Ou non tan pequenas. Ou non tan pequenas, bueno, non imos a destripar máis para quen non o teña lido, non? Que son unha clave na reafirmación do estatus da humildade, non? Da comunidade, dos veciños que estaban aí antes. E tamén na manifestación dos soños e das loitas, pois dependendo do lado do muro no que habiten. En Deixádenos remar, Ana Cabaleiro dalles voz, e agora ben por que falamos desta novela hoxe, verdade? Dalles voz ás protagonistas anónimas do día a día, que son todas humildes, arrabaldeiras, son pois traballadoras, opositoras, desempregadas, viaxeiras, xubiladas, divorciadas, artistas, a simple vista moi diversas, pero que teñen aí algo en común, verdade? E aquí á miña dereita temos a Lorena Conde Martínez de Ponte Sampaio, é actriz, dramaturga e poeta. É licenciada en Filoloxía Hispánica, posgraduada en Arte Dramática pola USC e tamén é graduada superior en Artes Aplicadas de Escultura pola Escola de... Como era? Antes era de Artes e Oficios e ora é? De deseño. De deseño, sí. De Arte Superior e Eu son de Artes e Oficios, non te preocupes. Artes e Oficios. Moi ben. Bueno, a Mestre Mateo de Santiago tamén, verdade? Lorena comezou no teatro universitario primeiro como actriz, máis tarde como directora, e desde 1999 traballa como actriz en varias compañías galegas. A partir do ano 2000 comezou a traballar como directora de compañías teatrais como Captatio Benevolentiae, Enlata Teatro, Farrapos Teatro. En 2013 foi cofundadora de Matriosca Teatro, coa que gañou varios premios María Casares. Eu en concreto non, algúns espectáculos gañaron premios. Gañaron, pero bueno, algo terías ti que ver con esta compañía gañadora. Sí. Vamos, digo eu. Sí, no, pero quero deixarlo claro que tampouco me quero apropiar de... E ademais eres poeta, non? Decíamos, o sea que poeta non poeta calquera, porque tes varios premios de poesía, premio, sí. Gañou a 18ª edición do premio Miguel González Garcés, co libro Entullo. Bueno, tes un montón de obras, pois aquí tes 4 obras de poesía, parte de Entullo, O perfil da Bocas, Puntas da Louza, cancioneiro popular de Labor, editado en 2001, e Ave do Paraíso, tamén de 2001. Ave do Paraíso gañou o premio Filomena Dato, As Puntas da Louza o premio Cidade de Ourense de Poesía, na súa 26ª edición. Dicíamos o premio Miguel González Garcés por o libro de poesía Entullo, e ademais tes un premio, o 3º premio María Teresa, María Victoria Moreno por Belloucas e Minchas, que é o libro do que imos a falar hoxe. Belloucas e Minchas é un libro presuntamente encadrado na literatura xuvenil, non? Por aquelo das etiquetas da literatura, non?
falaremos disto tamén, no que atopamos a dúas protagonistas femininas que, a pesar de pertencer a xeracións diferentes, comparten as mesmas ansias de axudar no mundo, non? Ten un inicio moi engaiolante e o libro conta as aventuras que vive Sofía, que é unha moza adolescente que debe ir a pasar o verán a casa da súa avoa Rosa, porque aí hai un suceso que lles acontece aos seus pais e trastoca un pouco a súa vida, non? Queda un pouco desconcertada, e vaise a casa da súa avoa, que vive en Veigamoa, unha aldea na que parece que nunca sucede nada, pero e chegarela, que ademais vai cunha amiga, verdade? Descubre cousas extrañas. O ambiente da vila está enrarecido, a xente escapa da súa avoa pola rúa, chámanlles por teléfono na metade da noite, e ante esa situación así un pouco extraña, ela decide actuar e comeza a investigar o que acontece, facendo todo o posible por axudar a avoa e as súas amigas. Pois un claro exemplo de sororidade, de acompañamento entre mulleres novas, bellas, pequenas, grandes, verdade? E, bueno, falamos destas sinopses, sororidade, feminismo, mulleres. Credes que existe a literatura feminista ou considerades que as vosas obras son feministas? Eu son feminista, entón supoño que do mesmo xeito que son atea e do mesmo xeito que son proletaria, quero dicir, todo iso acaba trasluciéndose no que a mí me interesa e aquilo do que me interesa falar. Entón, pois probablemente haxa feminismo nos meus textos, aínda que eu ni no escondo ni no promociono, digamos, é unha cuestión que aparece e xa está. E claro, diso, pois eu creo que tes aí unha resposta moi boa. Bueno, que antes estábamos falando sobre o tema da literatura feminista e eu sempre conto unha anécdota, bueno, que non é unha anécdota, é o que a mí me pasou realmente. Eu no meu primeiro libro, que ademais é como o libro que máis cariño lle teño, porque, bueno, me dei a coñecer o mundo e foi ben recibido, entón adoro esa sensación que tive nese momento. Eu en todas as entrevistas fixen moito fincapé en falar de estereotipos de xénero, en que xogaba cos estereotipos de xénero, e non decía exactamente que era feminista, pero case, entón sempre deixaba aí caer e quería. E despois dei-me conta de que eu mesma me estaba metendo nun queixón, que se me estaba considerando que escribía un determinado tipo de literatura, eu me puxe unha etiqueta a min mesma, e eu realmente o que quero é que se me valore porque fago literatura, que se me critique a obra con parámetros literarios, non con parámetros de se son boa ou mala feminista ou que fago ou que non fago cos temas que escollo. Entón, esa etiqueta é moi perigosa. Me encantou a túa resposta porque efectivamente son tan feminista como proletaria como atea. Entón, ninguén che di, esta é unha obra atea. Por entón tamén vos digo, se falamos de literatura feminista, igual hai que falar de literatura patriarcal, non? Entón, se poñemos unha etiqueta para unha cousa, eu defendo que se poña unha etiqueta para outra cousa. O que pasa é que non me atrevo a poñer esas etiquetas, tamén o confeso. Eu igual sí, porque hai algunhas cosas que están bastante claras. A estas alturas, ademais, a min, eu teño unha militancia, e iso si é intencionado, en ler, sobre todo, textos de mulleres, dende un tempo acá, porque me din conta de que toda a miña formación académica está chea de textos de homes, pero moi poucas mulleres aparecían polo medio e a veces eran como anécdotas, non? Como unha xema que aparecía no medio do ermo, non había mulleres que escribisen, non? Entón chegou un momento en que me interesou primeiro o mecanismo polo que a min non me chegaban tantas referencias femininas como masculinas, e logo empecé a pensar tamén na narrativa de homes, en como narran os homes e como debuxan as figuras femininas e cales son as tramas, en que figura aparecen as mulleres, non? O servizo das tramas e tal. E agora sí que fago, leo de todo, cando teño tempo, teño unha pila aí esperando por min, pero sí que busco intencionadamente textos de mulleres, porque ademais sé que me interesan, descubro que me interesan moito máis, que hai unha sensibilidade que non creo que sexa simplemente por ser mulleres, sino que hai unha sensibilidade máis aberta e menos
e máis desprexuizada, penso, que con moita da literatura de homes que li. Pero, bueno, non me nego a ler literatura de homes. Non, eu tampouco. Pero, bueno, ao fío do que ti estabas comentando, dos puntos de vista, non? Eu falo moito dos puntos de vista na narración, en como narramos as mulleres, bueno, incluso os homes tamén, tampouco quero decir que tamén hai exemplos positivos eu falo da ficción, sobre todo, porque eu creo que a ficción, entendida nun sentido moi amplo, desde a publicidade, o cinema, a literatura, incluso as artes plásticas, como o corpo da muller foi representado nas artes plásticas tradicionalmente, non, en séculos pasados, como obxecto de exposición, igual como unha paisaxe, vamos a decirlo así. Entón, eses puntos de vista a mí me interesan moito. Eu sempre poño un exemplo que acabou nun manifesto daqui dunha asociación feminista, que é o exemplo de como o libro máis poderoso de ficción, que non estou acabando as frases, é a Biblia, de todos os tempos, non? Entón, xa na Xénese, como se nos conta o papel de Eva? Entón, Eva é esa muller débil que sucumbiu ao pecado e foi tentada, e por o seu erro pagamos a humanidade inteira. Se contas así, o poder non o ten Eva, pero se contas que Eva quere explorar e sair do Edén e que tuvo que morder unha mazá para ser a primeira exploradora que coñecemos da historia e que foi o primeiro ser humano, sendo muller, o primeiro ser humano que ousou desafiar a un Deus, entón o poder está en Eva. Entón, non é tanto o tipo de literatura, senón o tipo de punto de vista e como queres narrar ti o mesmo feito, porque o feito é o mesmo. Entón, para min, iso é moi importante. Como mulleres feministas, bueno, xa comentabas máis ou menos como afecta esta perspectiva ao vosso traballo. Lorena, ti dicías que non escondes nin o proclamas, pero eres consciente cando escribes de que se nota? Non tanto cando escribo, cando escribo poesía ou narrativa, si cando escribo teatro interésame moito, porque pasa un pouco o que ti dicías coas artes plásticas, o corpo das mulleres e a realidade das mulleres no teatro foi sempre, eu teño a impresión de que foi sempre unha cousa como de adorno, ou como unha excusa, ou como algo, eu estou farta de ver espidos no teatro que son para disfrute dos espectadores. Gratuitos ou, quero dicir, cada quen monta os espectáculos como quere, non? Pero que están claramente aí para ser observados. Entón, a min interésame, por exemplo, no teatro, poñer corpos de mulleres espidas, pero que resulten molestos, non? Que haxa un corpo dunha muller espida a 5 centímetros de ti e non teñas máis remedio que mirar. Porque se está no escenario e está apartada e hai como un espacio de seguridade entre o escenario e ti, e tú estás en sombra e aquilo está iluminado, tú podes mirar onde queiras e podes observar a placer e tal. Pero se o tes a 5 centímetros e te está falando ainda por riba, aí xa non tes esa barreira e xa a túa perspectiva é outra e o teu papel dentro do que está pasando é outro. Entón, a min si hai certas cousas relacionadas co feminismo, cun feminismo pois un pouco incipiente e o mellor precario, porque eu estou aprendendo. Eu quero dicir, sempre considerei que teña os mesmos dereitos que un home. Houbo poucos espacios nos que me vise realmente violentada, claramente por ser muller, pero non se me oculta, o sea, parva non son, e sei que iso non é a condición xeral. Entón, estou aprendendo sobre iso, do mesmo xeito que estou empezando a ler máis mulleres que homes, proporcionalmente, para compensar aí unha falta na miña formación literaria. Estou tamén formándome como feminista, entón eu vou experimentando co que fago e cando escribín Vellucas e Minchas eu tiña claras unhas cantas cosas que non tiñan que ver co feminismo. Tiña un par de personaxes aí que quería que aparecesen e tal, e o resto foi vindo. Pero claro, efectivamente, as miñas preocupacións e o meu interese como ser humano e como muller, pois, acaban aparecendo. Tamén porque son conflictos moi interesantes, non? Porque son conflitos de día a día, como digo, que temos todos os días. Bueno, eu confeso que non busco exactamente o feminismo, pero que me preocupa tanto a posición da muller e como se narran as historias, que nese sentido é inevitable que escriba sobre iso, non? Entón, me preocupa moito a posición da muller e me preocupa moito como se narran as historias
porque me gusta moito o realismo, entón me gusta de algún xeito tamén narrar a contra, non? Entón, poñer en riba da mesa personaxes femininos que non son nada feministas, por dicirlo de algún xeito. Entón, tamén me gusta moito traballar con ese tipo de personaxes. Quizá en Deixádenos remar, que prácticamente todas as protagonistas son mulleres, bueno, hai que decir que Deixádenos remar ten unha estructura que é un barrio e como que cada capítulo te vas metendo polo ollo da pechadura dunha casa e vas contando unha historia que ocorre nesa casa. Só hai historias protagonizadas por dous homes. Se contan todas en primeira persoa, como se esa veciña cho estivera contando, non? Todas son mulleres. A mí me resulta máis próximo narrarle da voz da muller. Me resulta moi difícil facer a voz do home con naturalidade, por exemplo. Entón, non me gusta que todas as mulleres pensan como penso eu, e me resulta moi atractivo facer mulleres que non pensan como penso eu, que non son nada feministas, porque eso, o mundo está construído con mulleres que non son feministas polo que sexa, ou porque non saben, ou porque non queren, ou porque non teñen referentes, non? Entón, gústame poñelas en riba do papel e que coexistan con outras mulleres que si son, o mellor, un pouco máis feministas. Que ocorre? Que eu tamén estou, bueno, eu creo que a maioría da xente, por exemplo, do meu entorno, que eu coñezo, todas estamos facendo un pouco esa tarefa de revisar que referentes temos. Eu prácticamente na literatura xa estou incluso un pouco obsesionada, non? Tiven que ler para o último traballo que fixen, o proxecto Xucrán, que me premiaron na residencia literaria no último premio, é un libro de viaxes. E eu me dei conta que adoro a literatura de viaxes e prácticamente non nin nada de viaxes escrito por unha muller, que ese é outra etiqueta que, bueno, eso sí que é xa casi un subxénero dentro da literatura, a literatura de viaxes escrita por muller, eso xa dá para un ensaio en si mesma, non? Cando as mulleres que escribiron viaxes en séculos que non foron o 20, incluso a comezos do 20, era porque acompañaban a un home en algo, non? Porque eran a muller nun embaixador, ou, tiñan moitas dificultades para viaxar por si soas e encima poder escribir. Salvo, agás, algúns casos, claro, que eu non me sinto nada conectada porque eran mulleres que hoxe chamaríamos pijas, o sea, moi ricas e colonialistas, non? Entón, sí que hai unha falta na nosa educación formal e informal, vamos a decirlo así, porque prácticamente as lecturas obrigatorias, o cinema, como se representa o papel, para min ten moito poder, por exemplo, todo relacionado ca publicidade, porque a publicidade é pura ficción, además é unha ficción que xoga directamente cos soños, ás veces chegas a preguntarte, soñas libremente ou os soños que tes en determinada sociedade tamén é un constructo social, non? Entón, todas esas ficcións teñen unha eiva grandísima e non nos cansamos de decirlo, que é que falta a mirada da muller desde unha posición de muller e unha mirada real, non? E nesa posición de muller, pois tamén hai mulleres que non son feministas e a mí me gusta moito traballalas tamén, porque pareceme que así descubro tamén cousas que a mí me fan falta como persoa. E como valorades o papel da familia nas vosas obras? No teu caso, a boa e neta, hai un... Sí, hai un vencello que é un pouco obrigado ao principio porque realmente Sofía está castigada a pasarlo verán coa súa avoa, o sea que non vai de moi bo gusto, pero máis que a cuestión da familia de sangue, digamos, para min é moito máis importante o asunto da familia dos afectos, da xente que te quere ben, que pode ter o mesmo sangue que a ti ou non. E neste caso, por exemplo, falabas de sororidade aquí, sí que o hai, pero eu diría que elas tampouco son conscientes de que hai sororidade, non? Hai un problema e hai unhas cantas persoas que intentan resolvelo. Son mulleres, apóianse entre elas, ensínanse unhas ás outras e así é como o van poder resolver. Pero, bueno, non, o sea, creo que poderían tamén non ser familia Sofía e a súa avoa e a súa nai que aparece ao final e tal, poderían ser simplemente mulleres que se queren ben e que se apoian, non? Que para min isto é tamén moi importante, na ficción e logo na realidade. Eu levo moi pouco tempo no mundo da literatura, pero para min foi unha cousa crucial relacionarme con mulleres
con literatas e feministas, non? Para min foi probablemente unha aterraxe moito máis suave en todo isto, ter compañeiras que xa pasaron por moitas cousas moi fastidiadas por ser mulleres na literatura, nunha literatura que ata hai moi pouco estaba copada por figuras masculinas, que eran as máis visibles, e Rosalía, pero bueno, era como, xa está Rosalía, e o resto eran todos tíos. Aí, non, como claro, pululando polo... Que iso tamén é moi interesante, como evolucionou a figura de Rosalía de ser a naiciña, que choraba, que non sei que, a ser unha figura referencia do feminismo, non? Porque falábamos moito de cantares gallegos e estas cousas de lamento e tal, pero non falamos da Carta de Eduarda, non? Das literatas, que é un desafogo dunha muller que escribe e que ten todo en contra, non? Moito antes que o cuarto propio de Virginia Woolf. Efectivamente, sí, porque é unha necesidade que ven desde o principio da primeira muller que escribiu, penso eu, porque, claro, efectivamente, os homes que escribían tiñan unha consideración, eran alguén na sociedade, e as mulleres eran unha rareza, uns bechos que lles deu por aí, que podían estar na súa casa cuidando dos seus fillos e dos seus pais e dos seus maridos e de todo Dios, pero decidiron escribir, non? E entón, como referente Rosalía, ese cambio tamén é moi interesante, non? É como de repente pasa de ser como unha cousa fundacional emocional a ser racionalmente unha protofeminista, non? Unha figura a que nos podemos agarrar para dicir, no, cuidado, aquí esta señora no século XIX xa estaba dicindo, pobre de ti que escribes, muller, vais a pasar isto, non? E que efectivamente nos acaba pasando, non? Porque as críticas ás obras de mulleres a veces son tremendas, que permítense cousas que nin o crítico máis fero lle criticaría a un home, non? Dese xeito, mellor, tamén, non? Notades que sois criticadas desde un punto de vista que non se lle permitiría a un home, o sea que para empezar estaría a cuestión de xénero antes que a cuestión literaria, non? Eu penso, bueno, eu pola experiencia que teño, eu teño moi pouca obra publicada, Lorena ten moita máis, e ademais ten esa experiencia do teatro, que a min eso me parece xa maravilloso. E é verdade que eu sempre tive moita sorte porque se me criticou ben, vale? Pero, en xeral, se me criticou ben, se me criticou porque hai xente que pasa desapercibida e non se lle critica. A mí se me criticou. Que esa é outra. Eu sempre o dixen abertamente. Cando saín con Sapos e Sereas, o meu principal medo era que nadie falara de Sapos e Sereas. Eu sí que estou agradecida porque a min a crítica me tratou ben. Pero hai un crítico en concreto que non lle gustan as miñas obras. Entón, vos imaginadevos isto ao revés. A min critican as miñas obras, di todo o que está mal na miña obra, nas tres, e ao final recomenda ler unha obra similar escrita por un home. Alguén lle entra na cabeza que critiquen a un home e ao final den o nome dunha muller? Iso é impensable. Non, porque non saben os nomes das mulleres, non saben que recomendar. E concretamente, en Deixádenos remar, que eso xa foi el sumum del sumum de lo máis maravilloso, puxo de exemplo unha obra dun autor o que eu admiro moito, que eu digo públicamente, e no que estiven en presentacións con el, era moi doado facelo, non? É así para máis, tal. E está tan mal escrito Deixádenos remar, según ese crítico, que parece, atención, literatura juvenil. E esta é outra máis. E esta é outra máis. Estamos acumulando temas. Sí. E entón, falando de etiquetas, incluso as etiquetas teñen valor para os homes, non quero decir, bueno, para os homes non, perdón, non quixen decir para os homes, decir, para determinadas visións heteropatriarcais, vamos a chamarlle así. Non vamos a meter a todos no mesmo. Non todos os homes. Bueno, eu teño exemplos positivos, e vou a falar dunha cousa moi recente. Eu vin Matria, vale? Entón, se non a vistes, por favor, ide a ver. Eu cando saín, o primeiro que pensei cando saín dese cine, porque de Matria non se sae, quedache dentro para sempre, o sea, para min foi unha pasada, eu digo abertamente, as miñas felicitacións a todo o equipo, eu dixen, non me podo creer, a mí eu non sei nada desta película, e digo que o guionista é unha muller, e non é unha muller, é un home, o sea,
que tamén hai exemplos positivos de como hai esforzos por entrar na psicoloxía dunha persoa e, según sexa esa persoa, neste caso, con un rol de xénero muller, comprender esa psicoloxía e narrar a través desa visión. Claro, que pasa que ter que facer esta salvedade falle un pouco o xogo patriarcado, non? Porque este asunto de as mulleres feministas odian os homes. Non odiamos os homes, non pensamos que non saiban escribir, non pensamos que non saiban facer cine, pensamos que en xeral hai un pensamento machista que moitas mulleres tamén temos e algunhas estamos intentando sacárnoslo de enriba e outras non, e xa chegarán, espero. E hai outra visión máis humanista. O feminismo é un humanismo, ao fin e ao cabo. Entón, non é que pensemos que iso non se pode facer. Nos estamos loitando porque pensamos que se pode facer. Podese chegar aí, podese chegar a un momento no que haxe unha película que te remova e que dea igual que a escribir. Pero eu xa teño tan marcada esa situación na miña mente, é igual que cando te critica un home. Cando a crítica fai un home a unha muller, te sube oficialmente. Se a crítica che fai unha muller é que somos auroras. Entón, amigo, é que a miña eso me molesta moito. Por eso, estamos sempre nunha posición que parece que nos situemos onde sempre hai unha trampa que nos acaba atrapando, non? Entón, para min ten máis, bueno, non vou dicir máis, a min ten valor todas as críticas, pero é que ata nese punto a voz autorizada, claro. Autorizada se move nun contexto patriarcal. Sí, claro. Falabas da crítica feroz dese... Esa crítica feroz, estou nos coleccionando. Mira. Crees que unha muller sería capaz de facer algo así con un home ou con unha muller? Eu creo que as mulleres e os homes podemos criticar ferozmente sin ningún tipo de problema. E incluso o tipo de persoa que sexas. Eu, nun momento malo, podo cometer a mellor burrada e tardar 8 anos en arrepentirme, por exemplo. Eso depende tamén da túa personalidade. O que a mí me extrañaría sería que fora ao revés, que para criticar a un home poñer de exemplo de boa lectura unha muller. Eso é o que eu aínda non vin, pero si o vin ao revés. Porque depois eu investiguei, se só me pasaba a min, no mal que escribo, ou se poñían máis exemplos. E se poñían máis exemplos, máis mulleres que escribían mal e se recomendaban obra similar, pero ben escrita por un home. Entón, bueno, é moi interesante tamén. Sí, sobre todo que hai como unha etiqueta, pero unha etiqueta como de elegancia, non? Cando se critica a obra dun home, pois búscase que esa crítica non poida ser cuestionada, non? Cando se critica a obra dunha muller, pois moitas veces os argumentos son así igual de pedestres que ese, non? É tan malo que parece literatura juvenil. Que estamos facendo, non? Que literatura juvenil pensa esta persoa que se está escribindo? Que hai no mundo en xeral. Claro, que hai no mundo. E sobre todo, de onde ven todo este descrédito? Non? O descrédito de escribir sendo muller e o descrédito, ademais, escribir unha cousa que pode ser lido por xente de determinada idade, non? Quen me dera. Quen me dera que me leran nos coles, entende? Vamos preguntar se creades que a literatura juvenil estaba suficientemente valorada, igual que a infantil. Hai quen pensa que son xéneros menores, que ese lectorado non ten a suficiente categoría ou nivel para... Como eu non son escritora de juvenil, vou ter a ousadía de contestar eu primeiro para deixarlle o espazo a Lorena despois. Eu creo que temos moitísima sorte nos últimos anos porque hai, por unha banda, que non é unha sorte, foi merecido, pero María Victoria Moreno se dedicou un ano inteiro e se traballou nos centros educativos, porque para min o valor que ten o Día das Letras Galegas nos centros educativos é que porque efectivamente xa chega unha obra, xa chega unha autoría e un tipo de obras. Foi como unha gran achega e unha gran valorización do que é a literatura juvenil, porque realmente non se di en aberto, sempre se di que ten o mesmo valor, pero despois non se actúa eu non vexo tantas críticas. É dicir, se lê máis, porque se lê nuns contextos que se lê máis masivamente, vamos a dicirles. Digo en galego, non en outro. Pero despois, eu hoxe para refrescar busquei críticas de Belleucas e Minchas
E encontrei poucas. Pero por qué? Porque o libro sexa malo? Non. Porque é literatura xuvenil, porque está cá a etiqueta de literatura xuvenil e casi hai moi poucas ocasións e moi poucos na crítica galega que se critique a literatura xuvenil e a infantil xa prácticamente está desaparecida. Que ocorre? Que apareceu ou están aparecendo unha serie de autoras mulleres que están tendo moito éxito entre lectores e lectoras. E iso está axudando moito, porque eu creo que todas esas persoas que hoxe en día están lendo esas autoras, porque a maioría son mulleres, non vou dicir a feminina, que están lendo esas autoras que están vendendo tanto e que se está lendo fora das lecturas obrigatorias, que esa é outra, e que se está lendo nos clubs de lectura e gracias a persoas que traballan nas bibliotecas dos centros e que son as que levantan, bueno, un pouco o que é a literatura contemporánea, eu creo que está mellorando a visión entre o público que ten que mellorar, que é o público que o lé, que é o público infantil e juvenil. Entón, eu penso que eso é semente para a seguinte xeración. E eu penso que realmente vai a dar froitos. Eu neso son moi positiva. E máis, gustaríame poder escribir juvenil, pero non me sai. Pois xa o fixetes, aparentemente. Pero non coincido alumnado con ese crítico. Equivocas o crítico, mira tú. Pois, eu creo que si se sigue considerando un xénero menor en canto a prestixio social, é un xénero efectivamente maior en canto a vendas e a lectoras, e logo aquí hai tamén outra cousa un pouco peliaguda, que é este asunto do público cautivo, que lle chaman algúns críticos, non? Como son recomendacións que se fan nas aulas ou incluso lecturas obrigadas que se fan nas aulas, consideran que é como un éxito un pouco dopado. Claro, e moitas veces aluden a iso para quitarlle mérito a algún libro que se estivo vendendo moi ben. Claro, teñen público cautivo, como non se vai vender. Claro, véndese porque están obligados a lelo. Claro, non é porque sea e o mellor ni siquiera o len, obra. cómprano, sabes, porque están obligados. Entón, ese é outro asunto que algún día, pois, que estarnos abrindo aquí moitas cousas, Sí, a verdade que sí. Pero ese é outro tema que a mí me cabrea moito. E logo está que efectivamente a María Victoria Moreno se lle dedicou un día das letras galegas, merecidísimo, quero dicir, eu non son o mellor moi obxectiva, pero vamos, merecidísimo. Xa que estamos en Pontevedra, o Concello, ademais, efectivamente, que crear o premio. Sí, efectivamente, que eu estou moi contenta, por exemplo, de que Ne Barros gañase o último premio, porque como aire fresco que entra na literatura juvenil. Creo que este premio está facendo que, de repente, se remova un xénero que non dentro do xénero, non dentro das persoas que fan este xénero, sino para fora, parecía como unha cousa dos coles, das familias. Se os adultos non conceden o prestixio que ten que ter un xénero, claro, a rapazada, en canto pode fuxir da literatura juvenil que está tan desprestixada, vai non facer. E o problema non é que se lancen a outras lecturas, o problema é que non se lanzan a nada, non leen, non? E logo, por outro lado, dedicouselle o ano das letras galegas a María Victoria Moreno, leuse a súa obra, efectivamente, que facía moita falta, reeditouse moita obra de María Victoria Moreno, e, sobre todo, empezou a publicarse obra inédita de María Victoria Moreno. Pero fai falta que se lle dedique un día das letras galegas a unha autora dun xénero que se considera menor para que, de repente, alguén se interese por iso que quedou no caixón, non? Que se descubriron verdadeiras xoias dela, non? Entón, se iso pasa cunha autora que lle dedica un día das letras galegas, imagínate o que está pasando por aí con xente que está escribindo para a rapazada, non? E menos mal que están os premios, sabes? Porque, claro, presenta un original a unha editora. Hai 20.000 originais por aí circulando, non? E menos mal que están os premios para descubrir voces novas, porque é como un nicho un pouco pechado agora mesmo da literatura infantil e juvenil, que por sorte eu tamén son optimista, penso que se está abrindo. Pero creo que falta un pouco de
de que sexa menos postura o asunto de darlle prestixio a ese xénero e que sexa un pouco máis verdade. E para iso o Salón do Libro Infantil e Juvenil é fundamental. De repente ves todo o interese que desperta esa subliteratura que se considera a veces, non? E non só para eso, rapaces, familias, e que quede claro, un pouco... si, pasan a tarde, compra un poquinho e xa está, non, hai un verdadeiro interese. Hai xente que se preocupa moito polo que len os seus fillos e fillas, non? Que o escollen, que o revisan. E para min ese é o público lector que debería estar decidindo que é o bo e que é o malo na literatura juvenil, e non uns críticos que de repente lle teñen tanto odio ao xénero que se nota que ademais non lles gusta recensionalo, non? Por sorte tamén tiven poucas recensións tanto de Belloucas como de As 1000 vidas de Dorotea, por exemplo, que é infantil, pero a verdade é que as recensións que tiven están moi fundamentadas. Son literarias, son criterios literarios. Claro, e explican realmente o que esas persoas que fan a crítica leron no libro, non explica a posición do libro dentro dun xénero que non lle gusta moito a persoa que escribe, non? Bueno, eu agradezo iso tamén e pareceme que a función das prescriptoras e dos prescriptores de libros se está ampliando moito con xente que empeza a recensionar motu propio libros de literatura infantil e juvenil. Que son as redes, está se vendo moito, non? Xente nova que se fai un perfil de Instagram, exacto, e tal, e que son moitísimos e están moi odiados. Teño unhas lecturas que non están nin na miña pila de lecturas de hai anos que me poden caer en riba, sabes? Están lendo todo, e juvenil e non juvenil. Pois o mellor o futuro da crítica vai por aí. Falabades das letras galegas, bueno, o famoso elefante na habitación, non? Das mulleres no Día das Letras Galegas. Tivemos a María Victoria, tivemos a Xela Arias e... Cinco en 60 anos. máis. Non as hai. Non hai mulleres suficientes, están todas vivas. Cando antes ao principio falaba, efectivamente, están todas vivas. Por sorte, que escriban moito. Vai ser eso. Entón, vamos a ver, eu antes falaba do famoso queixón no que me metín ao principio cando empecé, cando gañei o García Barros, bueno, aparte de tolear e todo eso, fui mirar a ver cantas mulleres había, eu era a terceira, en 30 anos. É que eu tuve que decir xa na primeira entrevista. E iso significa algo. Entón, a partir de agora empezamos a revisar máis como están os xurados conformados, que é algo que antes non se revisaba, non? E eu me sorprendín a min mesma unha vez dicindo, carai, pois un premio que lle deron a muller, xe, carai, díxeno eu, para revisar o patriarcado que leve. Sí que debe estar ben este libro, que eran todos estes homes e todos así un pouco maiores. E eu pensei no, e eu recoñezo, carai, pois non houve maneira de non premiar este libro. Como se eso tivese valor, porque eran todos señores e máis ou menos maiores, e todos moi ben considerados. Eu dei ese valor. Entón, eu son o espello do que está ocorrendo aí, non? Entón, eu agora sempre miro os xurados, cando vexo premiado ou a premiada, pero tamén miro sempre os xurados. E aínda non hai a paridade. Aínda non hai esa paridade. Entón, non sei absolutamente nada de como se move a Real Academia Galega. Non sei absolutamente nada, entón eu non podo opinar de como se fan esas seleccións porque non o sigo, non o sei, non me informo e non estou nesa película e non me interesa moito, pero si me molesta que cando collemos a lista non aparezan mulleres, a mí sí que me molesta. Entón, cando hai aí esa, porque por moi cega que estés, acábalo vendo, non? Cando hai aí ese final de que está entre dúas persoas ou só un home dunha muller, dis, xa lle deron ano pasado, dúas seguidas, e esa posición mental témola, non? Entón, eso é por algo, cando dis, es que non, yo van dar, por que? Porque xa partes de que o contexto é patriarcal e que non vai a ocurrir. Entón, eu creo que ese contexto tan xenérico debería darnos vergoña que seguir existindo. O sea, como institución,
habería que revisar aí algo, quizá, non? Claro, eu aquí vou dicir unha chorrada, pero teño ganas de dicilo. A min que a condición sine qua non sexa que estean mortas de hai 10 anos, pareceme un pouco problemática, pero non é, quero dicir, hai mulleres que cumplen eses requisitos e non se lle dá, non? Pero teño quizáis máis esperanzas, máis que na Real Academia, que ao final é unha institución tan grande que se move moi lentamente, non? Penso que hai outras cousas que poden avanzar e levarnos onde realmente a sociedade está con moita máis rapidez. E, por exemplo, o Día das Galegas nas Letras da SEGA pareceme unha alternativa. Primeiro, non teñen que estar mortas, poden celebrar a súa propia festa, que está guai. E logo demais que están como poñendo en valor non só a figura de cada ano, senón a todas as escritoras que están nesa mesma situación. Por exemplo, elas rescataron a figura de María Victoria Moreno despois da morte de María Victoria Moreno, botábamosla de menos as súas lectoras, as súas alumnas, e as editoriais, por lo visto, non, e non se volveu a traballar sobre a súa obra. E foi a Asociación de Crítica Literaria, bueno, a plataforma, porque non é unha asociación, a que lle dedicou o primeiro Día das Galegas nas Letras a María Victoria Moreno aquí en Pontevedra, precisamente, non? E o que se fixo foi precisamente sacar os seus textos á rúa, compartilos, compartir... É moito máis de andar pola casa? Sí, porque se fai unha romaría, pero, oye, eu casi o agradezo máis que todos estes fastos que ao final, pois, son como unha cousa de Estado, pero non ten a oportunidade a persoa que se chega a esa autora de disfrutalo dun xeito como máis cotián, non? E penso que sí que hai outras alternativas que están reflotando esas figuras de mulleres que a Real Academia non atopa por algún motivo, pero que están aparecendo por todos lados. Só hai que rascar un poquinho nas redes, de feito, e atopalas. Filomena Dato. É dicir, Filomena Dato ten un premio, pero non ten un Día das Letras Galegas. Xa que hai referentes, hai... Xa cales son os vosos referentes na literatura? Pois eu, como último ano, lín moitos señores, porque me estaba documentando, e de feito metín no último libro, que aínda non se publicou, moitas referencias femininas, que iba a dicir que me inventei non, porque esas referencias existían, pero que non eran exactamente de viaxes, porque foi como unha especie de... non sei, como de protesta interior que me saía a min. Entón dixen, pois vou facer un libro con referencias onde non saian homes. Despois non o fixen, porque había referencias moi boas que eu creo que merecían estar. Pero era un pouco como que é difícil socializarse, sobre todo os que xa temos unha idade, pensar para atrás e decir, pois eu lín nas miñas lecturas obrigatorias, que sorte tiven cando lín a fulana. Pois a min eso non me ocurriu. E todos os libros que a mí me impresionaron sendo adolescente e na primeira xuventude non había ningún de muller, pero ningún, eu teño que decir así. Entón, toda a literatura que despois eu tiven, bueno, é que cando escribín a Virginia Woolf, que eu sempre dixen Virginia Woolf, sinto que son así. Eu tamén, sigo dicindo, non vou a dicir Virginia Woolf, grazas. Entón, cando escribín a Virginia Woolf, tiven que ler a casi toda de golpe, porque me quedei alucinada. Entonces, ese tipo de cousas que despois parecen tan intrascendentes cando xa medraches e cando xa compras libros por ti mesma e cando vas á biblioteca libremente e tal, realmente é como desandar un camiño, non sei, non? É como que che dá pena non ter aproveitado ese camiño de outra maneira, pero non había ningunha orientación, porque eu penso que neso, aínda que hai moito camiño que camiñar, se tes un pouco de sorte, porque eu, por exemplo, no meu cole había profesoras e profesores moi implicados ca lectura e éramos toda xente do rural, nacida nos anos 70. Imaginadevos o traballo que dábamos, non? Pois intentar, claro, porque estábamos asilvestrados, como tiña que ser, que eu iso defendo, pero intentábamos que acogáramos un pouco, intentaban que acogáramos un pouco e que leramos algo, polo menos, non? E que intentáramos ir ao cine e que estuvéramos un pouco culturizadas e culturizados.
pero nunca nos orientaron con un enfoque de xénero, porque eso, é que de eso nin se falaba, eso era, non sei, unha entelequia. Entón, eu creo que agora, pois a sorte que tiven eu de ter un profesorado moi implicado, que teña a sorte de ter un profesorado implicado e con unha certa visión de xénero, ou con un certo interese, ou polo menos que teña unha pouco de apertura, pois ten máis posibilidades, non? E ao mellor non ten que desandar tanto camiño. Un camiño sempre vai que desandar, non? Entón, os referentes, vou dicir referentas, pero é por unha cuestión de militancia, porque agora me toca, sempre tuven que decir homes, porque realmente eu lera moitos homes. Bueno, e sigo lendo, pero e me gustan, non vou a decir que renuncio a ningún tipo de literatura. Pero eu estou moi agradecida, por exemplo, a obras que a mí me impactaron e me fixeron soñar con conseguir ser escritora algún día. A mí María Xosé Queizán houve unha época pois que me gustou moitísimo e que me axudou moito tamén a pensar que tipo de escritora quería ser. Anxo Sumai, vou falar de persoas vivas. Anxo Sumai, a mí me apasiona Anxo Sumai como escribe, non? Miriam Ferradáns, non te vou dicir a ti porque eso é un pouco vergonzoso que te teño diante. Anxo Sumai, é unha pedreira. Bueno, agora empezo a decir e me van a quedar atrás outras que considero moi ben, pero bueno, as que se me van ocurrindo de lecturas que teño aí sempre e as que volvo, non é dicir, esta xa está lida, non volvo. Lecturas as que volvo. E das que sempre queres seguir buscando cousas e encontrando cousas. E temolas aquí, ao ladiño, e é máis, van a todos os clubs de lectura a que se lles convida, toman café en calquera librería con calquera, quer dicir, que somos literatura de proximidade, e a literatura de proximidade realmente moi boa, de quitarse o sombreiro, e a prova está en que nos teñen que recoñecer de fora, pero tamén nos recoñecen desde fora, non só son os premios que hai no país, que hai moitos, efectivamente, pero tamén outros premios que se consideran moi bons porque son internacionais e aí compites con outras culturas e que tamén nos está levando xente galega. Entón, temos unha literatura que está nun momento maravilloso e oxalá sigamos tendo, eu son das que reivindica incluso os libros malos, é dicir, ten que haber literatura de todo, para todos os gustos, para todos os públicos, literatura de consumo rápido, é dicir, eu creo que somos unha cultura cunha identidade tan potente que temos cabida para todo tipo de literatura. Entón, eu nas referentes procuro sempre citar as miñas compañeiras, pero non é unha obriga porque son compañeiras, é que me gusta a literatura que fan e a defendo, e son capaz, se me poño, a facer unha exposición de media hora de calquera deses libros que eu cito, non? Entón, eu sí que creo que ese traballo que falabas ti, Lorena, ao principio, de intentar ampliar toda a túa visión feminina con lecturas, eu o tomo realmente moi en serio. E non me sae xa citar referentes que non sexan as nosas. Bueno, ao final van sair os mesmos nomes, supoño, porque temos unha visión moi semellante do asunto, non? Pero, bueno, sí, efectivamente, Eli Ríos, Emma Pedreira, Dios, agora atasco me verás. María Reimóndez, quero dicir, temos autoras moi grandes. Ledicia Costas, non? Que temos xente moi grande e efectivamente injusto porque quedan nomes atrás que deberían estar como de primeiriñas, non? Eu estou tamén como rescatando clásicas que no momento ninguén me mencionou, non? Mary Shelley, Wollstonecraft, non? A súa nai. Hai, bueno, Virginia Woolf, que como... Ahora di Virginia Woolf como a min, por favor. Woolf. Virginia. Hai moitísimo, primeiro, moitísimo que sachar para atrás, moitísimo que recuperar de atrás, e que ademais temos a inmensa sorte de que agora mesmo están escribindo unhas escritoras boísimas aquí, que ese é o asunto, non? E tamén unha apertura, a min gustame moito, quero decir, eu cando descubrín a Sara Mesa dixen, hostias, pero que claro, esta é unha sensibilidade, perdón, que dixen un taco e isto vai en streaming, xa levas aí toda a cara dixen uns cantos xa, non? Pois xa non sei que estaba dicindo Sara Mesa, que te quedaches aí... que hai unha sensibilidade
que coincide que de mulleres, pero creo que hai unha sensibilidade que trascende moito máis a anécdota do que contan os libros, que abre como desvela algo que ten unha cousa moi parecida ao poético, aínda que sexa narrativa, e a min iso interesa, me vino poucas veces na obra de Homes, non? Entón, quería apuntar aí unha cousiña no tema da literatura actual que temos agora en galego, que non é o meu campo, pero sí me parece tamén moi interesante a aposta tan forte que se están facendo moitas editoriais máis independentes por traducir mulleres de todos os estilos e de todas as culturas, o sea, tanto mulleres actuais, pois algunha catalana que xa temos traducido ao galego, pois como Fátima Mernissi, que se traduciu recentemente, además eu, por unha cuestión tamén de se gustar os referentes, estaba buscando referentes marroquís ali en español e xusto a semana seguinte saiu en galego, tamén a marquei, que consta, pero, quero dicir, que temas, aí hai unha aposta tamén pola traducción de voces de outras linguas e de outras culturas que nos las traen ao galego, e eu creo que nese sentido bueno, pois tamén somos afortunadas, non? Sí, porque, claro, por un lado está o feito de que somos mulleres que escribimos nunha cultura con unha lingua propia, pero que está en loita por ser recoñecida como unha lingua de cultura tamén, non? Porque, bueno, a min dame un pouco de medo como esta volta atrás que estamos tendo de e el gallego pa qué, non? A onde vas con el gallego? Entón, hai como un doble, quero dicir, a traducción é fundamental para facer país e para crear cultura en galego, e xa traducir a mulleres, o sea, é como dúas necesidades xuntas que nos están vindo moi ben, claro, para crear como esa base de referencias, non? E conectarnos tamén con outras literaturas. E xa para rematar, falaba desas traduccións de mulleres de todo o mundo ao galego, e que hai das traducións das autoras galegas ao español, por exemplo, ou, bueno, a outros idiomas, non? Eu prefería que me traduciran a todos. Eu teño, cando falábamos ao principio que escribíamos desde a nosa posición feminista, porque somos feministas, igual que somos obreiras ou ateas, eu escribo tamén sobre a miña posición de identidade galega. O sea, iso é que é unha cousa que o levo así, bueno, metido dentro, non? Entón, eu teño só a experiencia de que se traduciu unha das miñas obras con moitas dificultades, saiu en pandemia, o vou a dicir, non vendín un libro en español, e eu creo que a maioría e os que o leron, e o mellor hasta non entenderon a idiosincrasia galega. Eu vou a seguir como estou porque son así de ideas moi convencidas. Pero certo é que hai agora teño contacto, que precisamente marcha hoxe, un traductor que traduce do galego e inglés, que viveu aquí un ano en Vigo, e estes días andaba pola Coruña e quedamos, e el pediu-me permiso para traducir un fragmento da Ramones ao inglés para unha revista de traducción, non sei canto. E el me decía, bueno, delle permiso, claro, non lle vou dar, e me decía, teño que facerche algunha pregunta. Pregunta. Que fago con lugar, parroquia, concello, provincia? Que se apañe, non? Para iso é o traductor. Claro, eu fixen un esquema, pero se ten que buscar a vida, pero aí non renuncio, non é un grupo de casas, unha poboación máis pequena, non. Hai esa estrutura, como se quere poñer un comentario final, eso hai que explicarlo, porque eu son galega, e esa é a miña estrutura. Eu, nese sentido, creo que as traduccións a outras linguas, que sí que están moi ben, pero o que lle van a aportar a nosa cultura é ata que punto esa traducción é fiel á nosa identidade, non? Iso é o que quería decir. Entón, igual que a literatura é feita en galego, que pode ser dunha identidade galega ou calquera outra, e está ben, eu aí creo que ten que haber de todo, como decía antes. Despois hai outras que a mí me fai especial ilusión que leven a nosa identidade a outras culturas, porque eu creo que as culturas teñen que estar en pé de igualdade independentemente do número de falantes que teñan, non? Eu aí, bueno, por exemplo, é que eu aí sempre penso nun libro que curiosamente lle botei un vistazo en español, que eu sei que é de Susana Sánchez Arins, non citar a Susana, mira, agora me acabo de acordar. Tamén. O sei que eu que me nego a ler nada da guerra civil e nada da posguerra,
ao final tiven que ler o Seique, claro, porque es que todo o mundo falaba do Seique, dixen, eu me devo estar perdendo algo. O Seique é maravilloso, efectivamente, pero que na traducción ela mantivo a palabra cerrado, con un pé de tal, explicando que era un cerrado. E eu dixen, Dios mío, mantiveches a palabra cerrado. Non, porque ela, como filóloga, se traduciu a sí mesma. E ela dixo, obviamente, claro. E a eso a mí me abre un pouco tamén a perspectiva de as traduccións son moi importantes, efectivamente, porque queremos que nos lean en todos os idiomas. Non vamos a decir que non, porque unha vez que escribes queres que te lean, eso é impepinable. Canta máis xente te lea, máis feliz vas a ser sempre, non? Pero sí que eu, a ilusión que me fai a traducción, vamos a decir, nun mundo de ilusións, a ilusión máxima é que te traduzan e se manteñan a identidade dese texto. Entón, a cultura galega está viaxando por outras culturas. E iso realmente, para min, é o obxectivo, non? Bueno, eu a única experiencia que tiven coa traducción é triste, porque un día puxos en contacto comigo unha traductora que quería facer unha traducción de Ave do Paraíso ao catalán. Fixo unha traducción que ademais soa maravillosamente ben e a conciencia, o sea, falamos moito sobre, porque ademais traducir poesía como, non sei, eu non sei como a xente se atreve a esas cosas, daríame así un pouco de medo. Fixo unha traducción maravillosa, pero non atopa unha editorial catalá que está interesada no texto, algunhas porque é un texto que ten premio, e entón, pois, é un problema iso, outras porque, bueno, porque non é unha autora coñecida, porque, polo que sexa, pero está tendo dificultades para atopar unha editora que o faga. Logo, por outro lado, teño, isto como unha cousa aparte, pero ten relación, eu teño a experiencia de ter ido fora de Galicia con textos de teatro escritos para unha compañía galega. Tiven a sorpresa maravillosa de que un director dun festival dunha feira bastante recoñecida quixese do prazer e da morte, e el mesmo dixo, bueno, esto es una feria para vender, entonces a mí, yo por mí vendríais en gallego, me encantaría, pero no vais a vender nada si venís en gallego. E entón, claro, ese é un problema, porque unha compañía independente galega ten que comer e ten que ver que fai para comer, non? Entón, efectivamente, traducimos o texto, sonou de maravilla, porque parecía que éramos unha compañía, non sei, de xente viguesa que nunca falou galego, pero con o sotaque... Pensei que ibas a decir de Toledo. No, con toledanos non nos confundían nunca. No, os ensaios foron moi interesantes, porque claro, e bueno, e fixemos iso, non? E logo fomos a Cádiz tamén cun texto traducido ao castelán, e a mí dame mágoa, porque penso, eu teño visto fora teatro catalán sobretitulado, que tampouco é excesivamente necesario, non? Ou teño visto compañías inglesas das que ninguén se queixou que estivesen sobretituladas porque era inglés e era Peter Brook, e entonces a Peter Brook non lle vas pedir que o traduza ao castelán, non? Pero, claro, creo que hai como unha dificultade para ir metendo a patiña. Bueno, pois nada, imos ir rematando, se nos esgota o tempo, non sei se temos un minutiño para o público, se alguén quere facer unha pregunta. Alguén ten que facer unha pregunta, porque vimos de moi lonxe. Bueno, algunhas máis que outras. No, todas vimos de moi lonxe. Eu. Moi ben. Bueno, encantada, porque ademais, bueno, a Lorena, pois unha das premiadas do Premio María Victoria Moreno, Ana, unha das meus admiradas autoras en galego e aparte amiga, e Chus, bueno, pues unha xornalista aquí da cidade que creo que é un referente tamén, máis destas que se atreven a poñer unha columna semanal aí contando cousas, polo tanto, bueno, un faladoiro de luxo. Eu, bueno, dixestes moitas cousas e non me quero enrollar demasiado. Ao respecto do que falábamos do tema da Real Academia e da galega nas letras e demais, está o evento que se organiza alrededor das da SEGA e tal, eu creo que é moi reivindicativo e moi necesario, pero eu non me conformo con que os señoros
teñan todos os fastos pola Real Academia e nós teñamos que facer o sea, que eu a romería a prole, o sea, encantadísima e a tope, pero non podemos pensar que esa ten que ser non sustitúe unha cousa da outra, non, estou de acordo. Está moi ben e eu encantadísima de que se faga e ademais me parece moi necesario, sobre todo para botar luz de lo señor que son os outros. Contracultura de toda a vida. Contracultura de toda a vida, efectivamente, me parece fundamental, pero para mover os marcos. Claro, claro. claro. Do outro lado se movan os marcos tamén, non? Para ilas atopando, porque eles non as atopan. Sí, bueno, entón aí hai unha son como nómina de clítoris. señoras. Claro, Pois o que atopen primeiro. Entón hai que darlles un planito tal, non? Bueno, pois a mí me parece ben ese tema, pero despois hai unha cuestión que eu obrígome a ler, eu impóñome a min mesma que leo menos do que debera, do que me gustaría, pero non me dá la vida, obrígome a ler un libro en español e un libro en galego, decir, non porque queira ler en español, sino porque como hai tanto en español, se non me obrigo a ler algún en galego, ao final acabo escorada para outro lado. E obrígome a ler sempre, entre medias, un de muller. Sempre. E atópome ca situación de que non empatizo cos de home. Non sei por qué. Cada vez empatizo menos, incluso con xente consagrada, xente que me apetece ler e que teñen obras maravillosas. Solamente hai unha persona que empatizo, que é con Juan José Millás. Sí. Pois con ese autor sí que me parece que ten unha perspectiva moi feminista e enganchei moi ben con. Ahora, co resto dos homes, pois francamente, incluso os galegos, diría máis, os galegos peor en algúns aspectos, polo menos o último que hai por aí réxeme bastante. E xa si relés libros que eu cando fago relecturas, xa fago poucas, de libros que me pareceron moi bons cando era adolescente ou cando era máis nova, e que eu agora xa non vexo as cousas do mesmo xeito. A min había cousas que antes me pasaban así desapercibidas debaixo do radar e agora é como unha bofetada. É un gran exercicio de desandar que falaba eu. É un dos mellores exercicios, pero pasa con libros, con filmes tamén, non? Con a mirada dos filmes, con aqueles grandes anuncios que lembramos de pequenas, é dicir, pasa con ese tipo de cousiñas. E ao respeito do tema da literatura menor, bueno, de que do público cautivo e destas cousas, eu non sei se é verdad, pero Javier Marías non iba por as librerías comprando os seus libros. Anoche, sei. Creo que se decía que Javier Marías iba por as librerías. Bueno, porque podía, porque o que quixera me dá entrando. Creo que sí, creo que iba mercando os seus libros para disparar as vendas e así, o sea, alguén que tiña librerías. Eso poden facer os herdeiros, pero as que non somos herdeiras, bueno, que temos unha herdanza moito maior, pero que non é en pesetas, pois... Entón, mira, aquí hai para todo, o sea, que ao final as cousas moitas veces para sacar os números. E despois o que, por exemplo, hai grandes autoras como Marilar Alexandre, como Ledicia, como Fina Casal de Rei, que son, bueno, xa en infantil e en juvenil, e, bueno, a Marilar ten de todo, non? Quizás o mellor é que teñen tamén, teñen ese, polo menos Ledicia ten como un enganche ca xente moza dunha forma moi especial, porque lle gusta o tema todo este dos videoxogos e todo este tema das redes e tal, está aí moi metida e o mellor por aí engancha moi ben, é moi extraño. E o tema das traduccións eu creo que son necesarias, é moi importante, porque o que diste hai que comer, e o mercado, como se traducen ao inglés. Non, eu estou de acordo en que o idioma que queiran traducir calquera cousa miña. Aí está, o que me pareceu triste foi ter que facer eu a miña propia traducción, porque un espectáculo podería ser entendido perfectamente en galego, sobretitulado, como se fai con outros espectáculos que veñen noutras linguas, non? Traes unha compañía africana e todo o mundo quere ver unha compañía africana porque, bueno, non veñen moitas e tal, e non pasa nada porque estea sobretitulado. Vai unha compañía galega e hai que traducirlo. Pero o romanticismo exótico de ver un tal... Sí, nós nin somos exóticas, nin somos da periferia, hecho que hai. E xa por último, o tema da sororidade
o que falabas ao principio cando chegaba. Efectivamente, a nos se nos exixe ser sororas, de alguna maneira, non? Case como que se nos incita, que temos que ser sororas, temos que apoiarnos, temos tal. E está mal, porque se hai que criticar a unha muller, pois hai que criticala, pois aí si te ve, non hai ningún problema. Pero coidado, que hai unha cosa que é a irmandade masculina, que é interclase, interxeneracional, interideolóxica, intertodo. Chámase patriarcado. Bueno, tamén, pero no, cuidado, que o patriarcado porque nós tamén non consentimos, quero decir, que estamos nese sistema e non acabamos tampouco de baixalo. Non é unha cuestión só unha irmandade de homes, senón que nós temos unha parte, por moito que nos fastide, que ainda que non a damos desandado de todo. Claro que nos consentimos, por suposto. Bueno, non quero dicir que sea a nosa responsabilidade, pero está aí, aí hai un disparadero que non sei por que cando que É saltan. unha cuestión de supervivencia, non? Quen ten os privilexios alíase con quen tamén ten os mesmos privilexios para que non se perdan. Nos, como non nos temos, pues, tamén nos aliamos entre nós para conseguir algún. E o tema da literatura menor, xa isto de que, bueno, poesía, juvenil, infantil, como literatura, hai unha literatura, bueno, hai algo que se considera que é menor que a BD, que últimamente está disparándose, e o curiosamente chea de homes tamén. O sea que aí tamén temos que dar unha voltiña a esa parte. Pero é curioso, porque os premios de BD que eu controlo últimamente os ganes son as mulleres. Pois eu teño unha experiencia con iso. Por aí volvemos a que os premios están sendo unha parte moi importante para que haxa voces femininas que saian adiante, porque senón a ver como metes o... Bueno, pois nada. Pensei que iba a decir. Vale. Bueno, aplaudir. Pois nada, moitas grazas a todas por estar aquí e a todo o mundo que nos estea vendo hoxe ou mañán ou a semana que ven no streaming. Estás me asustando agora.